unha das historias máis habituais e divertidas que se dan entre os animais. Un gato e un can coñeceronse. O gato dixo... Miau! Claro, non se entendía. Falaban idiomas distintos. O gato rosmou fregándose contra o can. O can abaneou o rabo e lambeu o gato. Os dous sorriron. Tú eres de gato, yo soy de perro. Empezaron a xogar ao can e ao gato. Yo soy de barrio. Ata que o can pillou ao gato, chantoulle as patas en riba del e amosoulle os dentes. O gato atrapado debaixo do can sacoulle as unllas. O can gruñía. O gato bufaba. O can esqueceu que era un xogo e mordeu ao gato. O gato esqueceu que era un xogo e rabuñou o can. O gato escapou e subiu a un tellado. Pasaron moitas horas. O gato miañaba. O can ladraba. Estaba claro que non se entendía. Chegou a noite. Estaban cansos e aburridos. O gato deitouse na beira do tellado. O can deitouse ao pé da casa. Quedaron dormidos e soñaron. O can do gato e o gato soñou. O can mirou para o gato. O gato mirou para o can. O can parou de ladrar e abaneou o rabo. O gato baixou do tellado e rosmou. E dixo o can. Sinto moito. E dixo o gato. Eu tamén. E xuntos os dous